A unanimidade entre os partidos políticos a favor da peonalización da praza de Fefiñáns, da que onte falaba o edil responsable de tráfico, parece ser unha realidade. O líder do PP Cambadés apoiaba esta mañá a medida, non así a xestión de José Ramón Abal para implantala. O Partido Popular sempre estuvo a favor do peche da praza de Fefiñáns. Nós o que sempre dixemos foi que ten que avanzar, ten que mudar a situación, que sí que hai que facer restriccións. As restriccións que se fixeron ao longo dos anos na praza de Fefiñáns fixose o Partido Popular, evidentemente porque estuvo gobernando hasta agora, pero se fixo progresivamente e continuadamente. Luís Aragunde propón varias medidas que asegura mellorarían a peonalización, implantar a zona azul para regular os horarios dos aparcadoiros ou impulsar actividades que dinamicen a praza son algunhas delas. Tamén reclama o consenso con hostaleiros, comerciantes e veciños. Poñer as pedras aquelas vallas ao lado da iglesia de San Benito ou non quitala ou non poñelas e deixala aberta. Eso non é abrir ou pechar a praza de Fefiñáns. Isto é unha decisión unilateral por parte de José Ramón Abal, sin consenso, porque a mí onte me chamaron 6 ou 7 personas do entorno de Fefiñáns protestando por esta situación, polo tanto, consenso ningún. O líder dos conservadores criticou o cambio de postura de José Ramón Abal. Recordou que precisamente non pechar Fefiñáns ao tráfico fora unha das condicións do edil de Cambados Pode no pacto de goberno asinado cos seus socios nesta legislatura. É unha maneira de actuar de improvisación total, desde logo de donde dije digo Diego, e desde logo pois unha maneira de actuar pouco programada e de espaldas aos veciños e aos poderes, aos sectores económicos de Cambados. Aragunde tamén cualificou a José Ramón Abal de chapuceiro por mor da polémica limpeza da praza de Fefiñáns. Recordou que a actuación lle valeu a apertura dun expediente por parte de Patrimonio.